vos sodes todos o exemplo de que contamos efectivamente con un sector artesán con a grande diversidade, con grandes profesionais, con fondo conhecemento do oficio e, sobre todo, tamén con mozos e con mozas, como podemos comprobar esta mañá, que están a dar un novo pulo a nosa artesanía con novas ideas e con novas propostas. Vos sodes, en definitiva, os primeiros que sabedes que, ainda que, por suposto, a artesanía ten que estar nos museos, como parte da nosa tradición e da nosa cultura, é fundamental que a nosa artesanía tamén estea na rúa, nas tendas de moda, nas cociñas, nos salóns das nosas casas, para que efectivamente poidamos entre todos vos seguir creando riqueza e seguir creando emprego. E tamén é necesario que a artesanía cruce fronteiras e leve o nome de Galicia polo mundo adiante como está a facer día a día. Por iso, a Administración, os artesans, puxemos en marcha ese plan de artesanía de Galicia, que creo que é unha referencia fundamental para seguir afianzando a competitividade do sector artesán en Galicia, de consolidar a nosa marca a artesanía de Galicia, potenciar unha artesanía cada vez máis innovadora e transversal e tamén traballar entre todos xuntos para un mayor reconocimiento por parte de toda la sociedad.